dos asuntos a tratar nunha nova xunta de goberno local e por segunda vez volvemos a estar aquí para trasladar medidas importantes e claves da nosa acción de goberno. Hoxe vamos a mobilizar máis de 4 millóns de euros e o facemos en materia de cooperación, educación, cultura e deportes. Cooperación co Concello da Guarda para aprobar unha subvención por valor de 140.000 euros para acometer diversas actuacións de melloras en infraestructuras públicas. Educación, no tocante ao programa Erasmus Plus, premiado precisamente esta mesma semana en Madrid, e o que vamos a facer é ampliar a duración das bolsas concedidas a estudantes que realizan prácticas no estranxeiro e para isto vamos a destinar 21.000 euros. En deportes, farémolo ca aprobación das bases do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas por 4 millóns de euros. Aquí o que vamos a dar é a coñecer os requisitos para acollerse a este programa. E, ademais, imos aproveitar esta rola de prensa para presentarvos o novo programa de apoio ao tecido cultural, o Culturea, con importantes novidades que ven a herdar o antigo programa Pontegal e toda unha senda de apoio que se remonta xa alá aos anos 80. E antes de, xa digo, entrar en estas cuestións, un breve apunte sobre o programa de Potermal. Dicir que hoxe remata o programa de Potermal, o fai co regreso á casa dos últimos participantes, un total de 150 persoas que gozaron esta semana de estadías en Sanxenxo. Así que con estas 150 persoas pechamos o programa deste ano que, sin dúbida, foi un éxito. Un éxito toda vez que participaron 2.500 persoas procedentes de 57 concellos da provincia. Preto de 1.800 fixeron na modalidade de establecementos aloxándose ali nos establecementos termais e os restantes 700 fixeron na modalidade en base a cal ían e viñan desde as súas casas desde o mesmo día. E queríamos con este programa fomentar o envellecemento activo, pero tamén favorecer o acceso a actividades de ocio saudable á veciñanza e ao mesmo tempo dinamizar a economía da provincia, algo prioritario para este goberno. Entramos xa en temas de xunta de goberno e facémolo con máis recursos e máis cooperación cos concellos. En este caso, hoxe imos aprobar unha achega de preto de 140.000 euros para o Concello da Guarda para acometer diversas actuacións de melloras en infraestructuras públicas de titularidade municipal. En concreto, o Concello da Guarda con estes recursos vai a poder reconstruir muros de contención e pechar parcelas en diferentes puntos do municipio nos que investirá o maior importe, máis de 85.000 euros, reparar o camiño de Brandián con 21.000 euros, executar a limpeza do colector xeral de saneamento do tramo Area Grande, a Ribeira, con 16.000 euros, reparar os danos da cuberta da Casa dos Alonsos, que é a Casa do Concello, con 11.000 euros, reparar o colector xeral e dar nun tramo do camiño das Tomadas, con preto de 5.000 euros, e reparar a fonte da Piollosa ou Silveira, investindo preto de 2.000 euros. 140.000 euros, en resume, que contribúen a prestar un mellor servizo público, a optimizar as infraestructuras municipais e a impulsar, en definitiva, unha mellor calidade de vida da xente da Guarda. E avanzamos. Falamos agora de novidades de educación e formación co proxecto Erasmus Plus. Xa vos informei en máis dunha ocasión dunha iniciativa que está centrada en completar a formación da nosa xuventude mediante axudas para realizar prácticas no estranxeiro. Pois ben, hoxe imos aprobar destinar 21.000 euros para que 7 alumnos que desde outubro xa se atopan realizando prácticas en Portugal, Malta, Irlanda e Italia e así poidan ampliar a súa estancia no estranxeiro ata completar un ano natural. Trátase de alumnos de institutos de IES de 4 concellos, en Pontevedra o IES Luís Seoane, en Vigo o IES Audiovisual e o IES Aguía, en Tui o IES Indalecio Pérez Tizón e en Gondomar o IES Terra de Turónimo. Recibirán axudas que oscilan entre os 2.240 euros e os 4.880. Son
para afrontar gastos de aloxamento, manutención, viaxe ou transportes locais derivados da realización das propias prácticas laborais en empresas ou institucións do estranxeiro. E precisamente esta conexión entre o mundo educativo e laboral foi o que nos levou a recibir esta mesma semana no Teatro Real de Madrid un galardón do Servizo Español para a Internacionalización da Educación, do que tamén vos informamos. A xuventude é e será, como podedes ver, protagonista deste mandato. E queremos darlle todas as ferramentas que contribúan a mellorar as súas competencias e a formación, pero tamén queremos que teñan oportunidades e que estas xurdan aquí, na provincia de Pontevedra. Así que agardo que tras este ano en Portugal, Malta, Italia e Irlanda, na que están absorbendo coñecemento, por logo o poñan toda a disposición e o poidan aplicar aquí na provincia de Pontevedra. E como lles dicía, falamos agora do novo programa máis ambicioso da Deputación Provincial, ao menos desde o punto de vista orzamentario. Hoxe vamos a abordar o programa Culturea, unha iniciativa que apoia o sector cultural nunha dobre vía, tanto as entidades sen ánimo de lucro como as agrupacións culturais que manteñen viva a nosa cultura popular e tradicional. Así pois, o Culturea será en 2024 o herdeiro dos plans de apoio que se veñen poñendo en marcha desde a Deputación desde os anos 80, incluído o Pontegal. Será o programa máis coñecido e con máis capilaridade na provincia, con máis demanda entre asociacións de veciños, comisións de festas, reunións de barrio ou celebracións gastronómicas. Será o máis diverso e amplo da provincia, xa que abrangue a todos esos pequenos grupos que enchen de cor as aldeas, parroquias e barrios de toda a provincia. E será o máis importante se nos atemos ao financiamento. Precisamente, esta é unha das grandes novidades que presentaremos para o vindeiro 2024. O Culturea estará dotado con 1 millón de euros, un 25% máis que o consignado inicialmente no ano 2023. E, ademais da parte orzamentaria, incorporará novas medidas de difusión, como pode ser a difusión vía web a través da Axenda Cultural da provincia, a través de perfis propios das redes sociales e maiores facilidades para a impresión da cartelería. Por lo tanto, 1 millón de euros para mellorar e reforzar un plan emblemático para a Diputación que agora convértese nun chamamento a encher de cultura a provincia. Culturea. E se o luns na Xunta de Goberno que celebramos, presentábamos as bases do Plan Provincia Comunitaria máis Aqua dotadas con 2 millóns de euros, 1 millón cada un, que, por certo, recibiu unha importante acollida por parte da Asociación de Veciños, de Mulleres Rurais e Comunidades de Usuarios de Auga. Hoxe presentamos as bases do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas dotados con 4 millóns de euros. Un plan que fala da aposta estratégica deste goberno polo deporte, polas súas instalacións e polo fomento de hábitos de vida saudable. Un plan que reafirma o noso compromiso para mellorar e renovar as infraestructuras deportivas da nosa provincia. É un plan que deixa claro o carácter municipalista deste goberno, que dota de recursos aos concellos da provincia para mellorar os servizos á veciñanza e para avanzar nesa modernización e transformación da nosa provincia. Pois, ben, hoxe damos un novo paso nesa aposta cunha aprobación das bases rexidas pola transparencia, pola igualdade e que chegará a todos os 59 concellos da provincia de Pontevedra, excluídas as cidades que, como sabedes, teñen un sistema de convenios propios. Este plan podrá subvencionar proxectos que poidan integrarse en 4 liñas de actuación, que son a construción de novas instalacións e espazos públicos de uso deportivo, así como a cuberta destes espazos, a modernización, remodelización e mellora de instalacións deportivas,
a dotación de equipamentos ou material deportivo para estas instalacións e unha cuarta liña de actuación que é a de adquisición de terreos para uso deportivo. As actuacións de obras deberán acreditar un orzamento mínimo de 20.000 euros e no caso de suministracións de material o importe mínimo será de 6.000 euros. Poderán optar a estas subvencións os concellos da provincia de menos de 50.000 habitantes polo procedimento de concurrencia non competitiva. O reparto destos 4 millóns de euros réxese por dous criterios. Unha porcentaxe fixa que se repartirá entre os 59 concellos da provincia que ascende a 1,2 millóns de euros ou 30% do orzamento e logo unha porcentaxe variable en función da poboación dos beneficiarios, estes 59 concellos, e que ascende a 2,8 millóns de euros, o 70% do orzamento. E falamos, en definitiva, dunha tripla inxección económica e de emprego, deportiva e municipalista. E iso é o que conseguimos con este plan de infraestructura extraordinario, de infraestructuras deportivas, de 4 millóns, un dos primeiros plans que anunciamos cando accedemos ao goberno. E sen máis, eu non teño máis ninguna cousa que trasladarvos e quedo á espera das preguntas que teñades a ben formular. Bueno, as negociacións sempre están abertas do momento en que as 4 diputacións manteñen o diálogo e a última pois, foi a proposta que se lles achegou que implicaba unha suba salarial do 10%, a reducción da xornada laboral, tamén a incorporación de novos efectivos aos 24 parques no conxunto de Galicia, 4 na provincia de Pontevedra e algunha mellora máis. Bueno, pois, de momento son que se fan propostas, entendo eu, que serán analizadas e se seguirá traballando nelas a efectos de chegar a un acordo. En isto teño que resaltar que falamos de 4 deputacións, 2 gobernadas polo Partido Socialista, 2 polo Partido Popular, e donde vamos totalmente da man. De feito, unha das propostas tamén que se incluíra a equiparación salarial das 4 deputacións de todo o persoal. Semanas o presidente da Deputación dixera que non se cumplían que non estaban cumplindo os servizos mínimos. Se sigue detectando que se sigue dando esa situación? Bueno, o que sí é que a veces é público e notorio que a veces hai algún parque que peche. Dos comarcais, xa digo, dos 24 que hai en todo Galicia, incluído tamén a provincia de Pontevedra. Claro, pero isto non quer decir que non se servizos mínimos, porque iso que non fan é horas extraordinarias. É dicir, sí, porque dixera que ademais que se iba a tratar de estudar, pues, si houver alguna consecuencia. Bueno, eu do que teño constancia, teóricamente, por debo tela toda, hasta onde chega a situación, si se dan unhas circunstancias derivadas do que ti comentas de non querer facer esas horas extraordinarias que antes facían, que permitía que estuveran os 4 parques abertos, pois a día de hoxe non acontece. Bueno, pois non habendo máis nada, pois salvo que... Nada. Bueno, oye, pois moitas grazas e bo día.